Creo que foi un bo comezo, non? Empezamos con empate, un punto diante da afección, que, bueno, que sí que é certo que ese partido pois queríamoslo gañar, saímos con que faltaba algo, non? Eses dous puntiños que nos faltaban para redondear ese inicio de liga, pero despois, bueno, seguimos traballando, conseguimos esas dúas vitorias consecutivas, entón creo que o equipo acabou, chegou ao parón nunha dinámica moi boa, e, bueno, o último partido foi unha lástima, non conseguir polo menos un puntillo e seguir con esta xeira, esta dinámica positiva, pero, bueno, creo que o equipo está nun período aínda de crecemento, que temos que seguir crecendo e creo que vamos a seguir indo hacia arriba e creo que isto ainda acaba de comezar. Bueno, está claro que sempre analizas os partidos e intentas corrixir o que non fixeches ben, pero creo que tamén é importante resaltar algún aspecto positivo, non? Creo que os aspectos positivos que vexo é que o equipo, a pesar de empezar perdendo, despois empatar o partido, outra vez que se poñan por encima un pouco antes do descanso e ao comezar a segunda parte che marquen outro gol, creo que o equipo tuvo esa capacidade, non? De seguir pelexando ata o último minuto, de incluso engancharse outra vez no partido a falta de pouco tempo e de creer, de seguir creendo, non? Que podíamos conseguir ese empate que creo que non chegou por pouco, entón creo que tamén hai que quedarse con os aspectos positivos, ca reacción do equipo e co poder competitivo que ten e que vai a polos partidos e vai a pelexar polos partidos ata o último minuto, pase o que pase. Bueno, si é certo que tivemos un bo comezo de liga, non? Pena, unha lástima este último partido que bueno, que non estivemos quizás ao nivel defensivo do grupal como estivemos nos tres anteriores. Creo que ese é un aspecto que temos que corrixir e seguiremos traballando e facendo fincapé para que non volva a suceder e despois, bueno, con respecto a ese trofeo, para min sempre digo, non? Que te recoñezan na túa terra, no teu pobo onde eres, que che volvan a recoñecer e que fan un trofeo co teu nome, para min é un orgullo, non podo estar máis agradecido a todos os que pensan en min, os que se acordan de min para facer estas cousas, porque para min é todo un orgullo e, bueno, eu sempre digo, non? Estou agradecido de que sempre se acorde de min e de que fan estas cousas e de aquí aproveito para dar as gracias e bueno, valorar todo o que fan eles por mí. Vai a ser un partido complicado, non? Donde o Valladolid ven demostrando estes 4 primeiros partidos que é un rival difícil, un rival sólido, non? Sobre todo, creo que é un equipo que encaixa moi poucos goles, que é un equipo moi compacto, non? Que se xunta ben, que defende ben, entón creo que vamos a ter que ter esa paciencia de non desesperarnos, non? De ter esa confianza co balón, de movelo rápido, de ir dun lado a outro, de non desesperarnos se as ocasións non entran. Si é certo que se logramos meter un gol pronto, cambiarían as cousas, pero non hai que desesperarse, non? Creo que é un equipo que sabe moi ben o que xoga e que ten ese aspecto defensivo que son moi fortes.